comprobar o avance das obras de saneamento de Ponte Carreira, un investimento de 1,3 millóns de euros que estamos impulsando dende de Augas de Galicia, que vai permitir resolver un problema de saneamento e depuración deste de núcleo de Ponte Carreira con vocación de ampliación, unha depuradora para aproximadamente 600 habitantes equivalentes que vai permitir recuperar a calidade das augas do río Tambre, un río importante dos ríos de Galicia Costa, eh, cunha importancia eh, pois pues sustancial, posto que estamos a falar dun vertido que prodúcese xusto augas arriba de captacións importantes neste río, como é o caso da captación que surte ao propio Concello de Compostela. Por tanto, contribuimos á depuración, a millora da calidad das augas dos nosos ríos e facemos un investimento en materia de saneamento por un importe importante que son 1,3 millóns de euros.